hoxe imos falar de xenética, unha disciplina que, en esencia, é o código fonte da vida. É a ciencia que estuda como se transmite a información biolóxica de xeración en xeración e de pais a fillos, as instruccións precisas que nos fan únicos e, ao mesmo tempo, as que nos conectan coa árbore da vida. Comprender a xenética non só é saber de bioloxía, é aprender a ler o manual de instruccións co que se construe cada ser. Esta viaxe que hoxe vos propoñemos, de Mendel aos grandes proxectos xenómicos, lévanos desde a intuición dun monxe agostiño, Gregor Mendel, que a mediados do século XIX, na República Checa, observou a herdanza nun pequeno xardín no mosteiro en Brno ata a revolución que actualmente estamos a vivir. O que Mendel descubriu con plantas de chícharos, de guisantes, efectivamente, moito máis complexo a partires deste momento, pois 150 anos despois son os principios que actualmente se aplican mediante modelos de supercomputación, etc., pois a secuenciar un xenoma completo nunhas cuantas horas. Veremos que implicacións pode ter isto na saúde de todos. En esta viaxe que vos propoñemos, a nosa cidade, Santiago de Compostela, é un actor protagonista. Santiago, a través da súa universidade, non só foi testemunha deste progreso, senón que se convertiu en epicentro mundial da xenómica. Grazas á laboura desenvolta aquí nas nosas facultades, nos nosos centros de investigación, nos institutos e nos hospitais, o proxecto Xenoma Galicia non só é un nome académico máis, é unha realidade que posiciona a Galicia nunha vanguarda de medicina personalizada e do diagnóstico xenético. Agora voume centrar no noso poñente. Para falarnos deste fito non podíamos contar con ninguén máis acaído que o doutor Ángel Carracedo, catedrático de Medicina Legal da Universidade de Santiago desde o ano 90. O seu nome é sinónimo de rigor, excelencia científica e vanguarda a nivel global. Dirixe a Fundación Galega de Medicina Xenómica, o centro de maior volume de España, onde se atende aproximadamente a 40.000 pacientes cada ano. A súa laboura non só queda no laboratorio, preside tamén a Fundación Ingada, adicada ao TDAH, e a Fundación Caertor para a busca precoz de fármacos. Os seus indicadores científicos son sobrecolledores. Máis de 900 artículos en revistas como Nature, Science ou Cell, con un índice H de 115 que o sitúa na elite investigadora a nivel mundial. A súa vitrina de premios é o reflexo dunha vida adicada á ciencia. A Adelaide Medal, a maior distinción forense mundial, o premio Jaume I, a Galien Medal, coñecida como o Nobel do Medicamento, e, por suposto, as medallas de plata e de ouro de Galicia. Ademais, Ángel é doutor honoris causa por 8 universidades, por 8. Pero máis alá dos títulos, Ángel é un divulgador incansable que levou o nome de Santiago de Compostela e o nome de Galicia a máis de 70 países. Ángel, en nome da sección de Ciencia, no meu propio tamén, en nome do Ateneo, un absoluto privilexio e unha honra terte hoxe aquí con nós. Bueno, pois boas tardes a todos. Bueno, o primeiro, moi agradecido pola invitación, Álvaro, Queta, que foi a primeira que me contactou. A verdad que é unha honra e un placer moi grande para min estar con vos. O que sinto moito é morrer de éxito, porque dame unha rabia a xente que quedou fora, pero entendo que non poden por culpa de aforos e cousas destas de seguridade. E a verdad que me dá moita pena, pero que lle vou facer? E ademais que estou moi agradecido de que un día como hoxe, que está chovendo como sempre, pero que vexo que non vos arreda e que estades todos tamén escoitando isto. A ver se teño voz, porque hoxe levo 5 horas de clase. Que non me dá ningún traballo, gustame moito, pero perdo a voz. E a ver se son capaz de conseguir acabar isto, que se me escoite un pouquiño. Vou falar un pouquiño de historia. Non sei por que a titulei así cando se mandei o título, pero sí que quería contarvos ben que este proxecto Xenoma Galicia, por que é tan importante para a nosa terra, por que vai a representar un cambio radical no que estamos facendo e un revulsivo tamén non únicamente na investigación, sino no sector biotecnolóxico, farmacéutico e sobre todo na saúde da xente. E para iso empezo con unha cousa que sabedes todos,
que somos senes e somos ambiente. Somos senes e somos ambiente, o ambiente obviamente tamén nos influe. Non é igual nacer nun sitio así e vivir así que vivir como vivimos aquí. Cambia moitas cousas. Eu vou falar un poquinho de xenes. Non vos pensedes que sabíamos isto desde fai tanto. Foi este señor, como contaba Álvaro, Gregorio Mendel, o que descubriu pois unha cousa moi importante, que foron as leis da herdanza, alá polo século XIX, mediados. Realmente as leis de Mendel foron redescubertas a principios de século porque foron esquecidas totalmente por outros investigadores. Logo outros descubrimentos moi importantes ao longo do século XX, pouco a pouco, moitos investigadores e moita disciplina traballando. Pero se non vou falar de historia, como vos decía, e dou un salto moi grande hasta o ano 53, cando estes investigadores que levaron o Nobel é unha rapaza que se chama Rosalind Franklin, que non llo deron porque morreu prematuramente antes de que llo deran, pero que eles descubriron a estrutura do ADN. Cal é a forma do ADN? Sabedes que sempre se representa con esta doble hélice. Estades todos cansos de ver ADN, figuras de ADN por aí. Isto é unha cousa que eu lle dou moita máis importancia aínda que a estructura. Vou vos contar dentro dun momento que o ADN é como un libro, como tamén decía Álvaro, de instruccións de cada un de nós e de cada organismo, e que está todo escrito nun linguaxe de 4 letras que forman o código xenético. 3 letras forman unha palabra. En código biolóxico, un aminoácido que forman as proteínas, que son as nosas instruccións. O descubrir cales son estes tripletes, como son as palabras, que significan as palabras, que 3 letras dan cada palabra, foi obra deste señor que vedes aquí, que se chamaba Gamow. Non lle deron o Nobel. Sin embargo, foi unha persona que foi o que descubriu isto, era un físico ucraniano, que tamén foi autor da teoría do Big Bang. De modo que imaginadevos que tipo tan listo. Bueno, non sei por que teño agora esta, pero bueno, ben. E logo sigo que a historia. Dicíamos que somos senes e somos ambiente. Cantos somos de senes e ambiente? Como lo sabemos? Pois isto sabémolo porque os escandinavos levan máis de un século collendo familias, sobre todo semelgos univitelinos separados de ambiente. E miran, se un ten cancro de mama, o outro que está noutro lugar tamén ten cancro de mama. Se un ten esquizofrenia, outro ten esquizofrenia. Se un ten artrite, tamén outro ten artrite. E así calcúlase a heredabilidade con estudios familiares. Heredabilidade significa canto é a varianza xenética no total da varianza xenético e ambiental. É dicir, cal é o porcentaxe total xenético respecto ao total. E os meus alumnos de medicina, e creo que son os únicos que o saben do país, sorpréndelles moito cando lles conto que a heredabilidade do cancro, é dicir, o porcentaxe xenético do cancro, é máis pequeno que outras enfermedades. A media da enfermedade é 50%. Somos 50% predisposición xenética e 50% ambiente. Pero o cancro de mama, que mirade que hai cancro de mama familiar, que hai mutacións que se heredan, pero ten nada máis que o 28% xenético, e 72% ambiental. É moito máis ambiental que xenético. O cancro de pulmón, nin vos digo, nada máis que o 3% xenético. En cambio, autismo, esquizofrenia, trastorno bipolar, son máis dun 80% xenético. Son problemas moi biolóxicos, únicamente que o estigma fainos pensar ás veces outras cousas, donde a xenética é tremendamente importante. Pero en todo, mirade, a severidade da COVID, porque algúns vaille mal e outros menos mal, depende do virus, pero depende dun 50% da susceptibilidade do individuo. Hasta aquí tamén entendido. Para que entendades ben o que é a xenética e o ADN, se queredes, ao final e mo preguntades, podedes ver todos ADN na casa, co que tedes na casa. Parece increíble, pero certo. E se me preguntades ao final, digo vos unha receta para verlo na casa. Pois sempre imaginadevos que é como un libro.
un libro de instruccións que define calqueira forma de vida. Define porque unha bacteria é unha bacteria, porque un alga é un alga, un peixe, un percebe, un carballo, un carballo. Todo o que ten vida ten ADN. E o que non ten vida non ten ADN. Ás veces hai algúns virus que teñen unha molécula parecida ao ADN que o ARN, pero basicamente é igual. É como un libro de instruccións. O libro dunha bacteria é pequeniño. O libro dun carballo ou o libro dun humano son libros moi grandes. Non poño aquí a Catedral de Santiago, porque resulta que nunha tipografía normal de Arial 10, o tamaño do libro do xenoma humano, do ADN humano, é igual que a Torre de Hércules. A Catedral de Santiago é un poquinho máis alta. Creo que son 70 e pico metros. Entonces coincide exactamente. Imaginadevos isto como un libro que está en 23 tomos, que lle chamamos cromosomas. O cromosoma 1 é o máis grande, o 22 é o máis pequeno, e o cromosoma 23 chamamos de cromosoma sexual, que sabedes que os homes somos XY e as mulleres sodes XX. E ali un colle a páxina 1 do libro 1 e lee ATC, AGTC, ATC, TTT, ACTTT. Lémolo así, porque todo o libro está escrito con un vocabulario de 4 letras que son A, AT, AC e aquí. As palabras son sempre de 3 letras. E o que significan cada 3 letras foi isto que vos contei que descubrir este señor Gamow. Por eso podemos interpretalo e entendelo ben. Hasta aquí tamén está entendido. As instruccións do libro chamámoslle xenes. No libro do ADN humano temos 22.000. Ali está escrito o funcionamento de todo o noso corpo e o noso desenvolvimento. Que teñamos pelo, que teñamos ollo, que teñamos retina, que as neuronas se conecten. Tamén o funcionamento do día a día, que cando comes as células do estómago botan ácido clorhídrico, todo ali está escrito. Un xen pode facer ás veces máis dunha cousa. Ás veces fai unha cousa nada máis. Por exemplo, o xen da hemoglobina, nada máis que fai hemoglobina. Pero ás veces un xen que conecta neuronas tamén pode conectar cousas no corazón, entendedes? Pode facer máis dunha instrucción. Pero xenes e instruccións temos 22.000 no libro ese enorme do ADN humano. É unha cousa que me gusta sempre contar para que a xente entenda a vida, é que ese libro da vida que define cada vida e as nosas individualidades apareceu na Terra pouquiño tempo despois de que a Terra se formou. A Terra formouse fai 4.500 millóns de anos. Sabemos que fai 4.200 millóns de anos había un xénero arquea, unhas primitivas arqueas, e seguramente había un antecesor común ás bacterias e ás arqueas. Digamos que o momento que apareceu esa molécula na Terra, que é o sinónimo de vida, porque todo o que ten vida ten ADN, o que non ten vida non ten ADN, apareceu na Terra pouco despois de que a Terra se formou e cando apareceu a auga na Terra. Non se sabe ben de onde veu. Pudo formarse espontaneamente na Terra, que é o que penso eu por unha simple cuestión de probabilidades, que me gustan moito. Pero pode ser que viñera de fora, porque, como ben sabe Paco, Francisco aquí, moita da auga que hai na Terra veu de fora, en forma de meteoritos xeados que chocaban cando a Terra, cando non tiña atmósfera. Pudo vir de fora, por iso a xente vai buscando moitas veces vida fora da Terra, da única maneira que temos de entender a vida na Terra, que é esta. Pode haber outras formas de vida, outras cousas de vida, pero non podemos buscarlas porque non sabemos nin que significan. Esta é a única maneira que temos de entender a vida. E apareceu a molécula. Era como un fío que se dividía. Era vida, unha vida moi aburrida, pero era vida. E o libro da vida decidiu apareceron as primeiras arqueobacterias, e o libro da vida, nas súas instruccións, puso dúas instruccións moi curiosas. A primeira foi a morte, que aquelo tiña que morrer. Todas as nosas células e todos os organismos teñen programada a morte. Sin morte non habería vida. A morte é consustancial á vida. As células van perdendo os extremos dos tomos dos libros, que se chaman telómeros, e chega un momento que as células non se poden dividir. Tamén os organismos teñen programada a morte e as células teñen programada a morte. Chamamos de apoptosis. Mais ou menos para que o entendades, por exemplo, imaginadevos un glóbulo blanco, non sei canto viven, pero imaginade 120 días. Aos 110 días actívase unha instrucción,
dille, glóbulo blanco, quedanche 10 días, vai pensando en morrer. E pasan outras instruccións e aos 120 días exactos activase outro xen que se chama PETEN e o glóbulo blanco explota e morre. Imaginadevos que por algún motivo, outra cosa que vos vou contar, o glóbulo blanco non poda morrer, que esa instrucción falle. O glóbulo blanco é bello, é raro, pero se sigue dividindo e multiplicando. Temos un problema, temos unha leucemia. O cancro non é nada máis que fallan instruccións de morte celular ou de proliferación celular. E ven moi ligado a segunda propiedade do libro, que é a mutación. A copia das dúas moléculas nunca é perfecta, sempre aparece algo novo. Non vos acordades que o coronavirus mutaba? Nós tamén mutamos, e non pensedes que non mutamos. Se non mutáramos, non estábamos aquí, non habería vida. Nós mutamos. Os nosos fillos teñen polo menos 700 letras novas que non teñen o pai nin a nai. Igual algunha páxina do libro de máis e de menos. Temos mutacións. Unha célula cancerosa muta que te cagas. Unha célula dun melanoma pode ter hasta máis de 100 e pico mil mutacións. Porque muta moito, quere vivir. A mutación é vital porque orixina diferencias. Se fóramos todos iguais, estábamos condenados a extinción en unha ou dúas xeracións. Viña un virus, viña un cambio climático, nos adaptaríamos. Entendedes? A mutación é vital para que exista variación e para que algúns, cando cambian as cousas, podan sobrevivir. Foi o motor da evolución. E foi o que orixinou o que nos vexamos diferentes. Por certo, vémonos diferentes, pero somos cagadiños. Porque somos unha especie que leva moi pouco tempo na Terra e ainda acumulamos moi pouca variación. De feito, somos unha especie en perigo biolóxico de extinción altísimo. O que pasa é que somos tan parvos que inventamos outros perigos de extinción máis grandes, bombas atómicas e cousas destas. A mutación orixina variación, é vital para a vida, pero tamén orixina enfermedade. Imaginadevos que por unha mutación o xen non funciona. Temos un problema. É a causa, como vos decía, do cancro, é a causa das enfermedades xenéticas, pero é vital para a vida. É importante entender que morte e enfermedade son consustanciais á vida, e que sin elas non habería vida tampouco, e que é un precio que temos que pagar como para vivir. E a mutación foi o motor da evolución. Foi polo que primeiro desas bacterias primitivísimas, que non sei como serían, apareceu toda a vida, toda a diversidade de vida que vos rodea. As plantas, as peixes, as bacterias, a que non vemos e a que non vemos. A que se perdeu, a que se sigue a perder, e a que tamén se está creando. Non únicamente pensedes que desaparecen as especies, tamén se crea. E se pensades na vida da Terra como se foran 24 horas, nos levamos aquí menos do último minuto. Aparecimos en África fai 200.000 anos. Somos primates derivados de outras especies do xénero Homo, pero Homo sapiens apareceu fai 200.000 anos en África. Identificamos as 7 linaxes dos que apareceu. Como amigo meu chamoulle as 7 fillas de Eva. En África estuvemos 100.000 anos. Fai 100.000 anos saímos de África. Moita xente di que por curiosidade, eu non o creo, creo que por fame. Porque a historia da humanidade é a historia da fame, desde o ben ao principio. E chegamos a Asia e había ali outros humanos. Chamábanse denisovanos. A Europa chegamos fai 65.000 anos. Ali había outros humanos que vos soan máis, que son os neandertais. Un amigo meu, que é do único premio Nobel do que teño WhatsApp, que se chama Svante Pavo, e que ademais estuvo na Facultade de Medicina aquí visitándonos, é unha persona encantadora. Descubriu porque que non nos exterminamos como pensamos que éramos máis listos, máis fortes, máis tal, máis intelixentes, e que exterminamos os outros que había. Non foi así. Tiñamos efectivamente máis éxito biolóxico, porque o éxito biolóxico é o éxito reproductivo. Desto non hai que estar tan orgulloso, porque ratas e coronavirus reprodúcense de maravilla. Pero mezclámonos cos neandertais e os absorbimos no noso xenoma. Os europeos temos un 3 a 5% neandertal. Os
os asiáticos teñen un 3 a 5% de nisobano. Os nativoamericanos teñen xa un pouco de todo. O único ser humano sapiens puro é o africano subsahariano. Bueno, e hasta aquí basta de historias, porque senón non vos conto que isto de xenoma humano ni nada, que vou moi lento. Claro, diredes, se o libro das instruccións son as frases, que fai o ambiente? Cambia as letras, produce mutación? Non, rara vez. Tería que ser un accidente nuclear ou algo así para que se producera moita mutación. Non, xa temos mutación abonda natural, que nos fai distintos e que orixina problemas. Pero o que fai é produce nas frases cambios sutís, químicos, que en conxunto chamámoslle epixenética. O máis importante é a metilación, un grupo químico que se chama un grupo metilo que se mete nas letras CG, nos pontes CG. Vale hasta aquí. Eso é como se pusera comas. E claro, cambia o sentido das frases. Non é igual vamos comer nenos que vamos comer nenos, é dramáticamente distinto. Mirade se cambia. E cos anos metilámonos. Por eso vamos acumulando mutación. É unha das causas importantes de envellecer, pero en naturaleza parte da vida tamén. As mutacións, en cambio, son cambios de letras, son naturais. Imaginadevos unha frase en palabras de 3 letras, con ese sol hai máis luz. Unha mutación sería con ese sal hai máis luz, sabedes que non se entende. É unha mutación que chamamos patoxénica. Isto a causa do cancro, a mutación somática, a causa de todas as enfermedades xenéticas, que son moitísimas, porque son enfermedades raras individualmente, pero todas xuntas son moitísimas. Nada máis que a xente galega que padece unha enfermedade rara encha Riazor, Balaídos e o Estadio Noso enteiro, porque representan o 10% do total de enfermedade. Afectan a calqueira órgano e sistema. Poden afectar ao corazón, ao ril, ao músculo, pode haber ataxias, pode haber de todo. Afectan máis a nenos, porque moitas veces aparecen en edade infantil, e afectan moitísimo ao sistema nervioso central, porque a mitad das instruccións que temos nos nosos genes son para o sistema nervioso central, por iso hai tantos problemas de neurodesenvolvimento, autismo, estes problemas que representan un porcentaxe importantísimo das cousas que temos que diagnosticar no laboratorio. Si o libro este tan importante telo, que importante era poder lelo. Hasta fai nada sabíamos a teoría, pero non podíamos ler o libro. Foi obra deste home que vedes aquí, que para min é a persona que máis admiro científicamente da historia da humanidade. Moita xente admira a Einstein. Porque parecíame, claro, era unha persona tremendamente humilde. A que non vos soa moito Fred Sanger? E, sin embargo, é a única persona, creo, que levou 2 premios Nobel de Química. Hai xente que levou, mira de si era listo. E o segundo deles foi por un descubrimento que fixo no 75 e que perfeccionou no 77, que foi unha técnica para ler as letras do libro. Non se sabía ler. Isto chamamos de secuenciación. E na súa honra, secuenciación Sanger. Imaginadevos que avanzado foi o seu tempo, que a técnica tal como ela descubriu, canto pasou xa? 70 anos, bueno, 50 anos, casi 50 anos, e seguimos usándoa exactamente igual como que ela descubriu. Eu estaba en Suecia, que se recorda Manolo cando fora eu a Suecia, e foi cando lle deron o Nobel. Veunos a dar ali unha charla, bueno, eu despois tive unha oportunidade de coñecelo persoalmente, mais que sí que foi unha cousa importante tamén para min, porque eu miraba moito. Pero ali contounos como era a técnica, e no centro no que estaba eu, que era un centro moi avanzado de Uppsala, pusémonos a ler unha páxina do libro. Fixemos unha páxina do sen de hemoglobina. Tardamos 3 meses. Se daquela me din a mí que un día sería posible ter un libro como a Catedral de Santiago, dicía eu, imposible. Pero hubo avances moi importantes na física, na química, apareceron os fluorocromos, apareceron técnicas moito máis avanzadas, apareceu a computación, apareceron os ordenadores. Antes tiñamos que escribir hasta o libro en máquina de escribir. E cambiou todo moito. De repente, no ano 90,
empezou a soñarse a ser posible ter un día o libro enteiro do xenoma humano. E lanzouse o proxecto máis importante científico que houve nunca na historia da humanidade, que foi o proxecto xenoma humano. Foi un momento moi afortunado, porque ao revés que pasa agora, foi un momento, non vos acordades que nos anos 70 había Guerra Fría, pero que nos 80 veo a glasnost, que caeuse o bloque soviético, empezou a pensarse que isto de estar moi armados era mala cousa e que había que desarmarse. Pois descubriuse que Estados Unidos, supoño que Rusia tamén, tiña moitos laboratorios que estaban traballando en mutaxénesis, en guerra química e bacteriolóxica. Eles mesmos pensaron, isto hai que pechalo, porque igual acabamos coa humanidade, os rusos tamén, pero tamén con nós. E alguén se lle ocurriu, a un político, a un científico, por que toda esta xente que temos facendo isto non a utilizamos para secuenciar o xenoma humano? E lanzouse o proxecto público que depois houve outro privado. Participaron outros moitos países desenvolvidos, entre eles non España. Houve despois un consorcio privado e no ano 2003 publicouse en Nature Science todo o que foi, tiñamos acabado a secuencia. Foron 13 anos de esforzos de moitos miles de científicos. O proxecto en total costou, creo que ao redor de 5.000 millóns de euros. Revolucionou, cambiou por completo a práctica da medicina. Tamén o entendimento de moitas cousas da bioloxía, pero empezamos a poder entender o cancro, saber as mutacións do cancro, empezar a tratalo mellor, poder diagnosticar as enfermedades xenéticas, poder facer farmacoxenética, saber quen responde ben ou mal aos fármacos. Cambiou todo. Cambiou o panorama de medicina de forma radical. E recentemente apareceu outra revolución adicional. Aínda que basado moito na técnica de Sanger, pero con outra tecnoloxía, apareceu o que se chama secuenciación, que xa vos dicen que ler o libro, de nova xeración. Son aparatos que costan moitísimo. É que permítenos facer libros enteiros ou partes do libro dunha forma moitísimo máis rápida. En laboratorios como o noso daqui de Santiago facemos moitos xenomas enteiros, estes libros enteiros, ao día. O que costou miles de millóns de euros, costanos facer un libro enteiro aproximadamente 400 euros. E a mitade é química e a mitade é computación. Un libro non che cabe nun ordenador. Tens que utilizar un centro de supercomputación. Nos utilizamos o CESGA, que temos aquí este centro de supercomputación. E imaginadevos o cambio radical que hubo de todo. Eso aínda revolucionou máis a práctica médica. Son tecnoloxías que van moi deprisa e que en Europa perdimos por completo o mercado. O descubrimento da secuenciación foi europeo, os primeiros secuenciadores foron suecos, logo alemanes. Agora dependemos totalmente de tecnoloxía americana e china. Non se fabrica en Europa, nos apostamos por tecnoloxía americana e agora estou cagado cada vez que escoito cousas de arancéis. Digo, Dios, un 30% máis caro. E claro, asusta moito. Bueno, aquí en Galicia, con esta evolución tecnolóxica tan vertixinosa e aparatos tan carísimos e que necesitados ademais de robótica e computación e bioinformática, porque unha cousa é facer os libros, pero logo ti mira como atopas unha letra que está mal nun libro como a Catedral de Santiago. Necesitas outros especialistas que se chaman bioinformáticos, que é xente que entende moito de xenómica, de computación e que buscan cales son as letras máis probables que poden ser a causa dun problema, con ferramentas que se chaman bioinformáticas. Pero mirade, contaba o Álvaro, que nós aquí tuvemos unha fortuna increíble, que nun momento determinado a xenética en España estuvo sempre moi infradesenvolvida. Aquí tivemos a fortuna de ter a xenética forense moi avanzada, era a mellor do mundo. E tivemos o primeiro secuenciador que hubo no país. Entón empezaron a pedirnos dos laboratorios clínicos, cando empezou a cousa, que déramos diagnósticos clínicos. E facíamolo desde forense. Pero dixen eu, isto vai moi deprisa. Os Sergas acabarán montando as súas cousas. De feito, era un momento na miña vida que me ofrecían sempre o ser director dun instituto de medicina legal polo mundo adiante, o ser xefe de servizo de xenética dun sitio. E díxenlle unha vez a un conselleiro, mire, estáme
facendo ofertas todos os hospitais de por aquí. Non te parecería mellor que en vez de ter un servicio en cada hospital, en cada servizo de cada hospital, tuviéramos un para toda Galicia? Porque isto vai a ser unha... Vamos a poder optimizar todo mellor. E fixeronme caso. Aquí teño que agradecer moito a unha persona que moito seguramente coñecedes, desde logo sedes aquí sentados diante, a Manolo Salorio, un oftalmólogo, que nos acolleu, primeiro, que teña unha estrutura do Sergas que nos permitía facer isto. Empezamos a traballar. Agora é con moita diferencia o centro máis grande e máis eficaz do país. Temos moita xente traballando e facemos todos os diagnósticos xenéticos de todos os hospitais da rede do Sergas. Mais ou menos representa unhas 45.000 personas as que se lle fan un análisis xenético ao ano. Mais ou menos un de cada 7 galegos, de cada 700 galegos, faise un análisis xenético ao ano. Con todas esas aplicacións que vos dixen e outras máis. Vale. Agora ven a parte dificilísima, que creo que poucos médicos entenden, pero vos ides entendela moi ben. Máis algúns biólogos, pero pouco tamén. É complicada de contar, pero é moi importante para que entendades as cousas. A ver, non vos acordades que vos falei de heredabilidade, cantos somos xenéticos no total de xenes e ambiente? Que, por exemplo, para cancro de mama era o 28%, e para esquizofrenia era o 80 e pico %, que seguramente vos alucinou. Claro, hai dúas variacións un pouco diferentes. A maior parte da variación xenética que contribúe á predisposición á enfermedade non son mutacións, é variación común. Letras que temos por todo o libro que nos predispoñen ao problema. Se ti analizas o ADN, o xenoma inteiro, a un esquizofrénico, nada topa raro porque nada hai mal. É parte da nosa variabilidade normal. Son letras que nos predispoñen, que simplemente temos, igual ten que ver ca imaginación, non sabemos para que ten que ver, pero cousas que teñen que ver ca nosas diversidade que nos fai como éxito de especie. Letriñas por ali todas que nos predispoñen, e que igual hai despois un desencadenante ambiental. Na esquizofrenia sabemos moito que o cannabis, un deles polo menos. No TOC, o trastorno obsesivo compulsivo, que é moi herdable, publicamos un artigo fai pouco en Nature que é o microbioma tonsilar. Moitas veces o ambiente, ese que chamamos exposoma, é o exposoma que temos ao redor, os contaminantes, o que comemos, tamén o exposoma interno, sobre todo o microbioma, os microbios, porque non sei se sabedes que somos moito máis bicho que humano, temos moitas máis bacterias que células humanas, por lo tanto, a interacción con elas é moi importante. Simplemente son letras que nos van predispoñendo, que nos predispoñen. Do autismo, por exemplo, non sabemos que nos predispón. Non é o que di Trump, se o paracetamol non sei que. Non sabemos se é que hai algo. Hasta aquí ides entendendo. Mirade, por exemplo, cancro de mama. Hai cancro de mama familiar, que cando unha persona ten unha mutación en unha serie de xenes, o máis famoso chamase BRCA, BRCA1 e BRCA2, cando ten unha mutación desos xenes, ten moitas probabilidades de ter cancro de mama ou ovario. Hai, de feito, unha mutación galega, e nada máis que galega, que apareceu aquí fai 4.000 anos, espallouse por toda Galicia, pasa con outras enfermedades, chamase efecto fundador, é moi ligado á endogamia. Espallouse por toda a terra, por toda a nosa terra, é responsable do 60% do cancro de mama e ovario familiar. Pero dentro dese 28%, nada máis que representa o 3%. O resto é variación común que nos predispón. A que? Pois igual a ser máis gordiños, porque a obesidade é un factor que contribúe, igual a ter mamas poliquísticas, ou ter os tubos do leite así un pouco revirados. Non sabemos ben para que, pero que nos predispón. Entendido hasta aquí? Únicamente hai dúas patoloxías humanas donde as mutacións, o cancro, unha cousa é mutación somática, a causa de cancro é sempre unha mutación, pero outra cousa é a herdanza ou a predisposición ao cancro. O cancro é sempre unha mutación, por exemplo, nunha célula da mama,
E cando se divide muta, isto que vos contaba, que o glóbulo blanco non se pode morrer. É mutación somática. Entendedes? Estou falando agora de predisposición. Que para o cancro xa vos decía que é máis importante o ambiente que a xenética. Vale, pois as dúas patoloxías humanas onde a mutación para a predisposición é tan importante como a variación común son dos problemas de neurodesenvolvimento que son o autismo e a discapacidade intelectual. Por eso son patoloxías que teñen tanta comorbilidade. A maior parte dos autistas non son os autistas das películas de grado 1, Asperger ou así. Son rapaces que teñen, o 70% dos autistas teñen discapacidade intelectual, teñen hipotonías, hipertonías, epilepsia, problemas arrítmicos, teñen TOC, teñen moito máis TDAH, teñen comorbilidades psiquiátricas e non psiquiátricas, porque moitas veces son xenes mutados, e como un xen pode facer moitas veces máis dunha cousa, teñen moitos problemas. Por iso o diagnóstico é tan importante. Hasta aquí todo entendido? Xa sabedes máis que o 99% dos médicos. Para atopar as letras que están mal, secuenciamos. E vemos, en vez de con ese sol hai máis luz, leemos e vemos con ese sal hai máis luz. Pero como facemos para atopar as letras que nos predispoñen, que nos den que están mal? Para isto facemos outro tipo de estudos. A ver como vos conto isto. Teñen un nome moi raro, chámanse estudios de GWAS. É un nome, bueno, vos lo explico, os nomes dan igual. O que facemos é o seguinte: en vez de estudiar, secuenciar todo o libro, o que analizamos é unha letra variable en cada unha das follas do libro. Por exemplo, no libro 1 buscamos unha letra que a xente poda ser A ou T ou G. Isto que vedes aquí. O sea, uns temos T, outros temos G. Pero todos temos unha ou outra máis ou menos a mitade. Vale? Ora collemos dous grupos. Por exemplo, xente que ten cancro de mama, ou xente que ten autismo, ou xente que ten Alzheimer, ou xente o que nos dé a gana. Calqueira enfermedade humana. E miramos 1 millón de letras, unha por cada folla. Partimos con unha ventaxa que con unha cousa que é genéticamente importante, que a descendencia non se transmiten as letras, transmítense as follas. Isto para empezar. E ti analizas unha letra por cada folla. E atopamos unha cousa como esta que vedes aquí. Non vedes que os que teñen a letra G teñen moitas máis posibilidades de ter cancro de mama que os que teñen a letra T? Isto non significa que a letra T sea a causa. A causa pode ser calquera cousa desa folla, ou dese grupo de follas. Pero o que significa é que o que ten a letra T ten un risco 4 veces aquí de ter cancro de mama. E tamén que nesa folla de libro hai algo que se predispón ao cancro de mama. Entendido? Claro, así é moi fácil, pero se non hai tanta diferencia, se son casi iguais, ti para ter significación estadística necesitas moita xente para poder identificar todas as letras, aínda que te contribúan moi pouquiño ao risco. Tamén isto está entendido? E para iso necesitamos dúas cousas. Bueno, primeiro, facemos sempre consorcios. Analizamos moita xente. Canta máis, mellor. Se podemos analizar 1 millón de personas, analizamos 1 millón de personas. Pero miredes, diredes, isto onde se fai? Porque se tens que analizar 1 millón de letras nun millón de personas, tens que facer 1 billón de letras. Isto fais en centros que teñen moita robótica e moita máquina e xente moi especializada que se chaman, que en España temos o Centro Nacional de Xenotipado, que coordino eu, e que temos un laboratorio no CNIO de Madrid e outro laboratorio na Fundación Xenómica. E traballamos para todos os consorcios de España ou de Europa ou do mundo que queran facer estes estudos grandes para saber cales son as letras que te predispoñen ou que están asociadas a unha enfermedade. E hai consorcios de todo. A min cando me preguntan cal é o traballo máis que me gustou máis da miña vida, aunque igual, menos mal que non hai ninguna persona do meu grupo aquí que se non berrame seguro, eu sempre poño de exemplo a esquizofrenia. Foi un dos primeiros traballos deste estilo que se fixo.
e collimos pacientes de Galicia, de Valencia, de Dinamarca e de Islandia. Analizamos, non moitos, creo que foron 20.000, que é pouco, para agora hai estudios de esquizofrenia con 1 millón. Pero o que atopamos foi sorprendente. Atopamos que as letras que tiñan que ver ca predisposición a esquizofrenia eran xenes do sistema inmune. Significaba eso, que parte da esquizofrenia era unha enfermedade autoinmune como pode ser o vitíligo ou o artritis reumatoide. E de feito hai tratamentos agora modelando inmunidade con antipsicóticos que están tendo moito éxito en fases avanzadas. Dentro de pouco é como se trata como reuma. E claro, son cousas moi disruptivas. E agora hai traballos para casi todo que teñen máis de 1 millón de personas. Estamos facendo no noso centro agora un que se chama Cordelia para risco cardiovascular este ano, coordinado por un catalán que se chama Marrugats, de 200.000 personas. Temos que producir este ano 200.000 millóns de xenotipos. Outras veces fan falta capacidades matemáticas e capacidades de computación. Pero claro, isto permítenos, vedes, isto é enfermedade coronaria, e que está permitindo? Saber as causas distintas. Isto chamase estratificar a enfermedade. A enfermedade, temos un problema de clasificación. Cando unha esquizofrenia non hai unha esquizofrenia, hai moitas esquizofrenias, saberá que ten que ver con o sistema inmune e que non. Hai moitas artritis, non hai un cancro de mama, hai moitísimos tipos de mutacións distintas en cancro de mama. Non vedes, aquí analizando isto de aquí de enfermedade coronaria, sabedes que hai moitas que están relacionadas ca resistencia de insulina, ca presión arterial, co metabolismo dos lípidos, ca trombosis. Isto permítenos distinguir, diferenciar todo en grupos, para poder facer logo tratamentos personalizados para cada un. Porque xa é o presente da medicina, por iso é tan importante a xenómica, porque prácticamente agora xa non se pensa nunca un medicamento para toda a poboación, xa se pensa en facelo personalizado porque teñe máis eficacia. E entón esta é a maneira de dividir a enfermedade en grupos para facer tratamentos máis eficaces. Pero tamén podemos facer outra cousa. Se sabemos todas as letras que nos permiten, que nos predicen un risco, esta é unha persona, isto que vedes aquí, o roso é que estás moi predisposto, o verde que te protexe, isto é neutral. Podes calcular cal é o risco global e podes saber cal é o teu risco teórico de enfermedade. Isto é moi importante porque vivimos unha medicina que chamamos medicina 5P. A medicina é progresivamente personalizada, pero tamén a medicina personalizada é cada vez máis cara. Dar fármacos para un grupo de xente, o extremo é a terapia xénica que pode ser para un individuo, son carísimos. Por iso e por saúde hai que invertir cada vez máis en predicción e prevención, que é algo que estamos facendo pouquísimo, cando é o máis importante. España está gastando 1,5% de toda a inversión e investigación en prevención e prevención. Temos tamén moita presión seguramente da industria farmacéutica e outros intereses. Pero claro, se puderemos previr quen vai ter moito risco dunha cousa e adiantarnos o problema, e que con cambios de estilo de vida ou con tal, non vos parece que sería un salto grande na medicina? Imaginados, por exemplo, eu vou poñer o exemplo de cancro de mama. Cancro de mama, sabedes que se fai unha mamografía a partir dunha idade hasta outra idade. Creo que 40 anos era hasta, canto é que se queta? 40 a 65. Eu sei que protestei nos Sergas, non sei se me fixeron caso, para aumentalo, creo que sí, aos 70. Porque eu decía eu ao conselleiro, que pasa, que aos 70 anos non as ides tratar? Entón, por que non queredes previlo? Que non o entendo. Se é eficaz, máis vale previlo. Pero claro, isto non é a maneira, porque canta xente morre antes de que empeces a facer o cribado? Se con 40 ou 50? 50, non me acordo. Pero claro, moita xente ten cancro de mama moitísimos antes. Non era mellor previlo antes. Claro, agora podemos previr o risco xenético. A estrategia é, se unha persona aos 20 anos ten un risco xenético alto, falle a mamografía. Haberá que ter quen ten un risco xenético moi baixo e non lle fagas unha mamografía na vida,
gastándose igual os sergas e mamografías, criba moito mellor. Isto pasa igual que a obesidade. Igual podes empezar a educar a xente a comer ben, se teñe moita tendencia a obesidade, ou fractura de cadeira. E claro, foi cando pensamos que era moi importante para poder predicir o risco facer grandes estudios poboacionais que nos permitan predicilo ben. E aquí o que se adiantou completamente o resto do mundo foi o Reino Unido, con moita diferencia. Son os que están liderando todo. O Reino Unido fai uns anos crearon o que se chama o UK Biobank, unha cousa que se chama Genomics England, e dixeron: vamos a analizarlle o xenoma enteiro a 500.000 británicos e vamos a unilo a información clínica para poder facer todo isto que vos decía eu, entender mellor a enfermedade, facer tratamentos personalizados e saber facer o risco de enfermedade. Foi un éxito impresionante. É un proxecto enorme no que traballan miles de personas, pero foi unha cousa que desenvolveu tremendamente a industria farmacéutica. Prácticamente todos os novos fármacos derivados da xenómica veñen do UK Biobank. Foi un éxito increíble. Agora están pensando en subilo, en facer 5 millóns. E claro, poden predicir o risco de enfermedade común mellor que ninguén. Eles xa o fan para cancro de mama, para cancro de colon, para cancro de próstata unido a PSA, para osteoporosis, para obesidade, para diabetes tipo 2, para unha serie de cousas. Non se pode facer para todo, porque hai cousas que podíamos predecir moi ben e que non son accionables. Por exemplo, podemos predecir moi ben o risco de Alzheimer. Pero non o podes facer, ofertar polo menos, porque que serviría para poñer neuróticos a mitad da poboación? Ten un risco elevadísimo, está no 1% da poboación, 1 por 1000 de risco elevadísimo. E que fago? Aí non sabemos. Pois menudo negocio. Claro, se como empeza a aparecer os fármacos contra o Alzheimer son máis eficaces en momentos temperás, igual sí que compensa facer chamase isto facer PRS, estimas de risco polixénico, para saber a quen hai que darlle un fármaco destos. Entendedes? Todo pode cambiar. Pero claro, no Reino Unido poden predecir moi ben, pero aquí no resto de Europa predecimos fatal, porque somos distintos. Os galegos temos, por exemplo, máis dun 15% de xenes norteafricanos. Somos con diferencia os que máis do país, moito máis que os granadinos, os andaluces de calqueira lado. Aquí tamén é sorprendente. Logo, se queredes, tamén falamos desto. Pero claro, somos diferentes. Se poidéramos, que non é o caso, predecir o 100% unha enfermedade no Reino Unido, aquí non chegábamos ao 70%. Foi por eso que na época de Obama, hai proxectos xenoma por todas partes. Na época de Obama, que este tolo que está aquí, que ten agora, isto non se lle ocurriría, fixo un programa que se chama Holofast para ter 1 millón de americanos en vista do éxito do UK Biobank. Están rematando. Se este non lles corta o fondo, que será o máis normal, porque inclúe tamén minorías. En Europa, cando foi o Brexit, lanzamos o proxecto, dixemos, demonio, os británicos marcharon e son os que facían todo. E lanzamos o proxecto de 1 millón de xenomas europeos. Vamos fatal. Eu coordino o Mirror Group español, é un paquete de traballo dese programa, pero apenas debemos ter 30.000, a maior parte nos. E vamos fatal. Non o creo que nin o vexa. Aquí en España, a verdade é que houve unha fortuna moi grande, porque España con estes, sabedes que tuvemos moitos cartos de Bruselas con estes fondos Next Generation, que para a recuperación tras a pandemia, que aquí chamanse PERTES. Hai PERTES de enerxías renovables, PERTES de automoción, pero España tamén é indicación de Bruselas, que dixo que a saúde era un valor social, pero tamén un motor económico da Unión Europea, fixo o PERTE de saúde de vanguardia, que ten a súa vez 3 programas, un de datos, porque en datos de saúde podemos aprender moitísimo de enfermedade, co hándicap en España de que as historias clínicas de todas as comunidades autónomas non son compatibles. En Madrid e en Barcelona non son compatibles por hospital.
isto é un problema de saúde evidente, porque miña muller que é intensivista, se ven un daqui, dalle un botón no Janus, e se sabe, ve imaxe, sabe que lle pasa. Se é un de Madrid que ven en busca de auxilio térmico, no verán, é que non ten idea. E non lle pode facer probas de ningún tipo, está morrendo, que ten que salvarlle a vida. Pero se está do Puerta de Hierro e dalle un ataque en frente do Gregorio Marañón e o suben tampouco. En Barcelona igual. Aquí é unha cousa alucinante. E agora teñen que gastar unha chea de cartos para intentar que compartamos un resumo da historia clínica. Pero bueno, esta é outra historia. Tamén, outra parte do PERTE foi para terapias avanzadas. Porque sabedes que as letras podense correxir. Que apareceu unha técnica, a partir dun descubrimento dun español que non lle deron o Nobel, deronlle a dúas rapazas francesas, Carpentier e Doudna, que se chama CRISPR, que ti podes coller, quitar sal e poñer sol. Facer un cortapega xenético. Isto, claro, é cura de moitas enfermedades xenéticas, é unha promesa grande para terapias no cancro e moitas outras cousas. E outra foi para medicina personalizada. E para iso crearon unha infraestructura que se chama IMPACT, que ten a súa vez un programa de datos, unha cohorte de 200.000 que está empezando. Eu dirixo o programa de IMPACT Xenómica, que son 3 grandes centros de secuenciación, os máis grandes que hai en España, únicamente hai 3 con capacidade abonda, que son Pamplona, o CENAC en Barcelona e o noso centro aquí. É unha rede de 110 hospitais no todo o país, de modo que toda a xente que ten unha enfermedade rara non diagnosticada, un cancro non diagnosticado, facémoslle que nunca se fai máis que o 2% como máximo do xenoma na rutina clínica, facémoslle o xenoma inteiro. Estamos tendo un 30% de novos diagnósticos. Esos datos, ademais, compartímolo no millón de xenomas con outros investigadores europeos, que tamén implica moita cousa ética e legal complicada. E aquí apareceu entonces o programa Xenoma Galicia. Dixen eu, e se conseguira convencer alguén para facernos unha cousa a gran escala bonita. Entonces, afortunadamente, houve unha sensibilidade por parte das consellerías e lanzamos o proxecto Xenoma Galicia. A idea é ter o xenoma inteiro de 400.000 galegos. Imaginados que o CaixaBank, que é o esforzo máis grande do mundo, foi o esforzo sempre tal, son 500.000, pero por unha población de 100 millóns, por a población do Reino Unido. Aquí somos 2,7 millóns. Significa que casi un 20% da población galega témola. E temos moita máis información clínica que eles. Porque a historia clínica electrónica que temos dentro do Janus é boísima. E podemos facer un seguimento. Pensamos facer un biobanco que ter mostras para investigar despois de 100.000 personas. E o resto facelas de saliva, porque ca saliva, que é máis fácil de coller a mostra, podes analizar tamén o ADN, o libro inteiro. E pensamos tamén, un pouco tamén para atraer a xente, que íbamos a facer, ademais, un piloto de cribado. A xente que participa, damoslle o resultado de cancro de mama e ovario hereditario, cancro colorectal e hipercolesterolemia. Hipercolesterolemia familiar, heterocolesterol moi alto nas familias, que se poden beneficiar de tratamento con os medicamentos que se chaman estatinas e reducir o risco de ter logo problemas. Bueno, isto foi o que fixemos. Fixemos primeiro un proxecto piloto con 1.000 sangues e 1.000 salivas por estes concellos que vedes aquí, con moi boa participación, prácticamente máis do 40% que se lle chama por SMS participan, o cual é un éxito moi grande porque no Reino Unido non chega ao 0,5%. Isto, bueno, a min dame moito orgullo por decir a xente da nosa terra contribúe moitas cousas de forma altruista. Estes foron os participantes reclutados. No biobanco hai que dar moito traballo porque hai que coller as mostras e separar suero, plasma, células, entendedes? Temos que dar esa parte moito traballo. Hai máis de 170 profesionais implicados e moita xente traballando. Este foi o piloto de saliva. Dos 1.000 primeiros que tuvemos de sangue, xa tuvemos 20 positivos, 11 para cancro de mama e ovario, 6 para colorectal
e 3 de hipercolesterolemia. Na segunda cousa de saliva, aproximadamente igual. Esos, claro, teñen xente que non o sabía, e teñen un risco altísimo de cancro, que hai que meterlos en programas de seguimento, ou igual xa teñen cancro, pero consigues detectarlo a tempo. Agora empezamos ca fase 1, que estamos escalando, porque o tema é facelo en 5 anos. Estamos na fase 1, que estamos facendo 5.000, pero vamos a facer este segundo trimestre e chegamos a 20.000, que é un esforzo moi grande porque necesitamos máis máquinas, máis robots, máis xente. É un esforzo enorme. Tamén un esforzo moi grande de computación. Dadevos conta que simplemente o que vamos facer de historia de Xenoma de Galicia é moito máis que toda a historia clínica dos Sergas, con imaxen de cada un de nós, todo o que temos de cada un de nós, moito máis en termos de computación. Pero claro, temos moitas posibilidades porque temos tamén un auxe enorme da computación. Temos o CESGA, que agora é un centro moi importante en Europa con isto que nos deron, que é unha das 7 grandes factorías de IA de computación de Europa, xunto co BSC, o Barcelona Supercomputer Center. Teñen computación cuántica, que é un futuro da computación. Temos tamén, ademais, isto que vos contaba, todo conflúe ben. Un sector biotecnolóxico incipiente pero activo, un sector farmacéutico, está Lonza e outras empresas, somos moi bons en preclínica, que está toda a xente do grupo de Mabel, pero penso que será toda a consunción para que todo isto vai adiante. Quero rematar con isto que vedes aquí. Este é o meu sobrinho David, fillo de meu irmán, que casou no mes de setembro pasado, no faro de Ons. Todos os meus irmáns son fareiros, son a abella negra da familia. Son o maior, tuve a idea, pero non son fareiro. Ainda que din por ali que me presentaron as oposicións, non é certo. De medicina legal directamente. Pero sí que tuve a idea, isto é certo. Casou ali con esta rapaza que vedes que se chama Nadia. Nadia é suiza. Cando aprobou, de feito, dinlle clase, que doulle clase a todos os suíces que rematan, teño un día con eles. Resulta que seu pai tivera 3 cancros e non entraba, é unha cousa rara, tira cancro de colorectal, cancro de non sei que, pero non tiña prácticamente familia. Cando hai para facer cancro familiar, pídenche que teñas un número determinado de familiares de primeiro grado, pero que as familias non teñen familiares de grado ningún, porque todos son monoparentais, teñen un fillo así, son criterios moi obsoletos, e non entraba en criterios. E dixenlle, mira, tes un tío que tive isto, non entrarás en criterios, pero eu fago xa. E tiña 2 mutacións o pai en 2 genes que son, un pois falei del, BRCA, e outro que se chama PRIP. Eran 2 irmáns, a mala sorte que ela tiña as 2 mutacións. A irmán librara, é o 50%, unha cuestión de azar. Entón fixémoslle unha... tiña xa por 40 veces o risco da súa idade. Tiña 28 anos, o risco que tiña xa era o 50% de ter un cancro. Un poquinho máis adiante iba a ser o 100%. Fixéronlle unha proba de imaxen e tiña un carcinoma de mama triple negativo de 1,5 cm, o sea, de mal resultado para tratamento. Fixoselle a mastectomía e a quimioterapia e salvou a vida. É unha persona agora feliz, suiza en Noia, feliz. Fixo tamén reserva ovárica para ter despois rapaciños que estén libres da enfermedade, porque esta é outra cousa que se pode facer agora pagada polo sistema de saúde, que os que teñen unha enfermedade xenética importante como esta teñen o dereito a ter un diagnóstico preimplantacional ligado a fecundación in vitro e escollerse os embrións libres de enfermedade. Isto vedes que é unha aplicación desa prevención que vos decía, e como me autorizou a que vos contara esta, ademais publicou na voz, aquí a tedes. Eu estou moi agradecido a toda a xente que está traballando. O proxecto está coordinado por unha discípula miña que é María Brión. Eu estou ali na sombra, dirixindo tamén todo, pero é un proxecto que vai a trascender moito o meu tempo vital. Un proxecto para anos,
creo que escollín a persona máis indicada e máis valiosa para facelo. Estou moi agradecido a toda a xente que está traballando arreo no proxecto. Somos unha cousa minúscula. Se vedes o UK Biobank, que estemos facendo isto, 50 personas, e ali igual son 5.000, é unha cousa que, bueno, que é increíble. Pero, bueno, somos fortes, galegos aquí. Tamén moi agradecido aos pacientes. Mirade, este gustame moito este paciente porque cando lle pregunteille por que veu a doar, é porque ten medo ao cancro colorectal ou tal. Dixo, non, eu veño nada máis que porque quero contribuir á ciencia. Mirade que bonito. Bueno, parte do grupo de medicina xenómica teño moita xente que está aumentando moito porque isto vai máis adiante en medicina, en investigación, un grupo do que estou tremendamente orgulloso, que partiu todo dun laboratorio forense pequeniño, pero que acabou medrando moito. E nada, estou, xa vos digo, eu moi agradecido a todos eles, a todos os pacientes, e a ver se temos sorte este programa, conseguimos ter financiación para rematalo, porque cada vez hai que facer máis e costa máis. Por iso cada vez que escuto cousas dos presupostos do Estado poño así nerviosísimo. Do que lle toca a Galicia lle deixa de tocar. Eu non entendo moito deso, pero a verdade é que sí que me gustaría que o proxecto tuvera un apoio político, que fora un apoio que se entendera como un proxecto de terra, por un proxecto de país, que non é un proxecto dun partido nin de nada. É un proxecto que vai a revolucionar por completo, como vos decía, todo o noso tecido industrial seguramente, vai previr moito mellor a enfermedade, vai dar moitísima máis saúde, e vai nos a permitir facer moita investigación, e por iso teño moita ilusión con que isto vai adiante. E nada máis, non sei se vos gustou. Bueno, foi moi aburrido. Entendeuse todo ben? Bueno, pois sodes moi listiños. Moi ben, pois inicialmente agradecerche, Ángel, o esforzo de despois de 5 horas de clase terás forza para compartir con nós unha parte do que tanto dominas. É todo un placer escoitarche. E, bueno, temos bastante tempo para empezar un coloquio. Calquera que queira participar é benvido, o sea que mans arriba, os que lle apeteza. Senón, bueno, eu mesmo empezarei para romper o xeo, pero, bueno, despois, ojalá que os demais tamén participedes. Ángel, bueno, digamos que toda a temática que desenvolviches é como un regalo que lle fai a Universidade da Cidade e a Galicia. Entón, parece que temos unha gran oportunidade que xa se está desenvolvendo para incrementar o tecido económico asociado a algo que ten tanto valor engadido. Crees que temos todas as portas abertas a nivel administrativo para, digamos, ter todo o que necesitamos, ou botas en falta algunha inversión, algunha ferramenta que habilite e incluso incrementar este potencial? Bueno, aquí en Santiago temos o polígono biotecnolóxico que se acaba de crear da Sionlla, que é unha oportunidade, penso eu, que coincide tamén moi ben con isto. Penso que temos todas as capacidades. Estaba máis preocupado polo tema da computación, pero agora co salto que acabamos de dar ca computación, co regalo de que o CESGA pasa a ser un centro destas, unha factoría IAS importante dentro de Europa, pois xa queda coberto. Preocúpame que teñamos financiamento para facer isto. Poderíamos facer... Reino Unido fixo moito con colaboración público-privada. A nós, para isto, hai empresas farmacéuticas que nos ofrecen facelo eles e darnos a nós en tempo real os datos de secuencia, explotalas conjuntamente, e non só é gratuito, sino que nos pagan un montón de cartos. Pero a mí non me parece. Porque se eles son capaces de quitar de rendimento ese, igual se nos pagan, vai a costar 75 millóns máis ou menos de euros facer isto.
Si nos pagan ainda por riba 50 millóns, o sea, les están poñendo 125 millóns de euros, significa que van quitar como mínimo 400 máis. Non seremos nós quen de facelo todo nós e logo xa nos negociar, o sea, levar as riendas na man, pero para iso tenemos que desenvolver unha cousa que me preocupa que non temos, que é unha parte económico-administrativa e de transferencia potente, que as temos moi dispersas. Temos OTRIs en cada hospital, en cada sistema de saúde. Son oficinas de transferencia, non temos unha realmente potente ni especializada en sectores. Este é outro erro de Galicia. Sempre, como vedes, a dispersión mátanos. Cando facemos por fin unha cousa, a veces todos triunfamos. Por que non aprendemos isto? É unha cousa que non entendo nada ben. E por eso o que máis me preocupa é ter financiamento realmente para escalalo e rematalo no tempo que nos fai ser competitivos, porque máis de 5 anos xa estarán estes cos 5 millóns de británicos. O sea, temos unha ventana de oportunidade. Temos que aproveitar esa ventana de oportunidade. Pero para iso hai que crear unha infraestructura que non a teñemos, unha infraestructura económico-administrativa de transferencia. Xente que sepa poñer en valor eso, negociar, facer colaboracións público-privadas. Isto non o temos, ou non o teño eu. Seguramente isto é unha cousa que temos que desenvolver simultaneamente. É o que preocúpame máis. E ademais disto non sei nada, porque son un desastre total. Nin tan sequera podo decir isto debe ser desta maneira, ou este modelo, ou isto tal. Non teño nin idea. Pero sei que é preciso, porque isto é o único que sei. Moi ben. Pancho, cando queiras. Muchísimas gracias, Ángel, por a túa extraordinaria disertación. Eu quería preguntarche, de cara a este proxecto, si estades medindo o impacto psicolóxico que pode ter sobre, digamos, os posibles pacientes, cidadáns, do impacto que poda ter o coñecemento a priori, sin sintomatoloxía alguna, de que van a ser, pois, posiblemente, perceptores de cáncer, de mama, de páncreas ou de lo que fora. Sí, sí, totalmente, moi boa pregunta, moi axeitada. Sí, estamos lo tendo en conta. De feito, eu son moi... No país estou coordinando moito o que é a traslación de medicina personalizada a nivel nacional. Estou tratando de ser moi precavido de non incluir de momento na carteira de servicio do Sistema Nacional de Saúde nada hasta que se avalíe ben con pilotos todos os impactos. O que se contaba, Alzheimer, nin se me ocurriría. Empezamos por cousas que sabemos que son tremendamente accionables. Todos sabemos que temos risco de cancro de mama ou de cancro de próstata. Todos sabemos que estamos a risco. Claro que nos impacta que nos suba o PSA, pero miramos todos o PSA e facemos analíticas continuamente a ver se tal. Claro, este tipo de cousas témolas asumidas, pero sempre do que sempre hai todos estes biomarcadores que atopamos que podemos analizar, sempre hai unha distancia grande entre o que a validez clínica e a utilidade clínica. A validez pode ter validez clínica, pero a utilidade clínica ten que ter en conta coste-eficacia, ten que ter en conta, sobre todo, todos estes aspectos éticos de impacto psicolóxico, impacto social. Hai uns países que están lanzando, para min están facendo moi mal. Estonia fan estimas de risco para todo. Pareceme mal. Creo que hai que ir moito máis cautos. Pareceme que temos que ir a modo, transferindo aquelas cousas que teñan utilidade clínica aprobada e que este todo ben pouco a pouco. Porque tamén hai que educar moitos outros axentes. Que a parte educativa é moi importante. Sobre todo nun país no que o coñecemento da xenética, da xenómica e todas estas potencialidades é moi baixo. Porque
digo vos eu que se estudia casi máis en cuarto da ESO que na carreira de Medicina. Mientras que era nun plan de estudios novos de Medicina temos xenómica. Imaginadevos isto. Pero tamén hai que educar o público xeral, os médicos de familia. Hai que traballar en moitos sectores igual, acompasadamente. Pero non me cabe duda que algunhas cousas están xa maduras para ser trasladadas. E, de feito, estes 45.000 pacientes que analizamos genéticamente é todo lógico trasladalo. Bueno, en primeiro lugar, parabéns pola túa exposición, sobre todo por facer sinxelo o que é tremendamente complexo. Iso non é nada fácil, non? A pregunta miña é algo que xa te escoitara hai tempo que nos prendera a todos a importancia que teñen os xenes norteafricanos dentro do que é a connotación xenética dos galegos, non? Entón, son dúas preguntas realmente. Unha, se hai algunha teoría coherente histórica, tendría que ser, non? De por qué temos esa importante porcentaxe de xenes norteafricanos. E segundo, se hai algunhas zonas de Galicia onde hai máis, digamos, tan difícil, se é toda Galicia ou hai algunhas zonas onde é máis frecuente ou máis intensa esta presencia norteafricana. Aquí o doutor Díaz Fierro seguramente se acorda de cando estábamos os dous nas primeiras aquelas etapas no Consello da Cultura Galega, fixéramos unhas jornadas de xenes e historia. Porque eu quería, este era un feito. De feito, nos nosos primeiros traballos que fixéramos en legal, sabíamos que tiñamos unha barbaridade de xenes norteafricanos máis que o resto do país. A mí nunca me gustou especular. Diceu, vamos a chamar historiadores, te acordas? De todas as etapas da historia, a que nos diga cando viñeron e por que acontece isto. Recentemente, de que parte de Galicia non nos sabemos ben. Porque isto saberémoslo moi ben e a nosa historia co proxecto Xenoma de Galicia. O proxecto Xenoma de Galicia vamos a aprender unha cantidad de cousas de historia local alucinantes e de historia de Galicia. Porque é a historia das migracións humanas. Sei que en León tamén é moi alto, norte de Portugal tamén é moi alto, moito máis que en Andalucía, pero moito máis ao doble. Cando datamos, que fixemos un traballo co Sanger Center, co Wellcome Trust, con un amigo meu que publicamos en Nature, datámolo polo século XIII, XIV, XV. Pero as datacións son imprecisas. E ben poidera ser que tuvera varios componentes, algúns anteriores. Non o sei. A min a hipótese máis convincente, pero pode haber outras, é que nos deran daquela, porque hai xente que din que poderon ser esclavos que trouxeron os romanos de norte de África. Non me creo, porque te acordas do noso amigo Xerardo Pereira Menolt, desgraciadamente que faleceu, que era unha persona extraordinaria. El decía que esa hipótesis daballe 0 probabilidades, porque na bética tiña que ser polo menos igual, non ten por que ser menos. Sempre o que pensei eu, o que dixeran daquela era que seguramente cando fora a expulsión dos moriscos, en Granada xa houbo a Guerra das Alpujarras. Por certo, que podemos ver perfectamente repoblamento xenéticamente galego das Alpujarras. Perfecto, clavámolo. E cando miramos cando houve expulsión de moriscos, despois da Guerra das Alpujarras que ven matar canto morisco había, houve expulsión dos moriscos que metéronos en campos de concentración e metíanos en barcos que iban a Orán, pero ali os primeiros barcos que foron mataban a todos, entón todos escaparon. Unha teoría pode ser que marchara moito para Galicia, para León. En León había cultura mozárabe. Aquí había, seguramente, non había eses campos de concentración que estaban en outras partes de España. Seguramente estaba pleno o Camiño de Santiago. Había máis permisividade, seguramente. Pode ser unha teoría. Pero eu que o digan os historiadores, pero o que é un feito. É un feito que ten un componente seguro importante no século XIII, XIV, XV, e que pode ter outro componente anterior, e o que é un feito.
Yo me sumo a las felicitaciones por la charla, Ángel. Quería preguntarte el papel de los laboratorios privados. Es decir, ¿ese papel es positivo, suma a la acción que hacéis vosotros dentro de lo que puede ser? ¿O crees que los laboratorios privados pueden empezar a distorsionar todo lo que puede suponer la predicción y la aplicación de toda esta historia a lo que es una verdadera medicina predictiva o medicina preventiva? Mira, lo primero que ahora de repente hubo un boom enorme de medicina personalizada. El Sistema Nacional de Salud, una de las cosas más bonitas que hizo estos 2 últimos años fue hacer una cartera de servicios de genética y genómica común para todo el Sistema Nacional de Salud, muy amplia, porque había unas diferencias brutales entre comunidades autónomas. También puso dinero en las comunidades autónomas para que desenvolvieran esa cartera de servicios. ¿Qué pasa? Que algunas comunidades autónomas no tienen para nada estructura, o la tienen fatal. De hecho, le quitamos tanta diferencia, pero tanta diferencia al resto del país que es alucinante. En esas comunidades autónomas donde no tienen estructura, bueno, tienen las empresas privadas tienen un papel y tienen una oportunidad de poder ofrecer unos servicios, pero es un sector bastante disperso. Mira, nosotros en Xenómica aquí, como damos un volumen, damos a muchísima más calidad una media de un 30% más barato que cualquier empresa privada. O sea, que es una cosa buena. O sea, conmigo compiten. Y aquí no me afectan. Pero yo creo que tienen su derecho y su oportunidad en muchos sitios donde no tienen esa estructura y pueden ofrecer esos servicios. Yo pienso procurar que sea siempre con calidad y estoy luchando ahora mucho porque haya también acreditación y que haya calidad. Pero bueno, me consta que muchas lo hacen con calidad, a costes muy altos pero con calidad. Pero lo que me preocupa de las empresas privadas es una cosa que se llama genómica dirigida al consumidor. Cuando una persona va y le hacen un genoma entero y le dicen, te voy a predecir riesgo de Alzheimer o riesgo de tal. Esto me tiene preocupadísimo. O analizar enfermedades genéticas sin un asesoramiento genético primero y sin una indicación, que es lo que decías tú, de quieres saber o quieres no saber. Y sin una indicación, y sin un análisis post-test, y sin un acto médico post-test adecuado. Esto me preocupa muchísimo. Y la verdad que empiezan a ver, yo creo que había que regularlo. Había que regularlo y me preocupa también gente que hace análisis genómicos de otras cosas por diversión, que también después son utilizados. Mira, no sé si sabéis, hay mucha gente que se hace estudios de ancestralidad, ¿sabes de dónde son mis antepasados? Esto en Norteamérica hay un montón de compañías, esto en 23andMe, MyHeritage, Hereditas, y se regala de Reyes. Esto es hacer un estudio, ¿os acordáis que os contaba Yiwas? Hacer 1 millón de letras. Es lo que se hace. Puedes predecir bastante bien la ancestralidad. La mayor parte de estas compañías lo hacen fatal, pero es un divertimento. Tú pagas lo que sea, 80 euros, 30 euros, 50 euros por hacerlo. Pero puedes creer que después, cuando utilizamos los datos para hacer nuestros estudios genómicos, tenemos que comprarlos. Porque a mí me interesan muchísimo los millones de personas que tienen. Por tener en la base de datos de 23andMe, para un proyecto mío de COVID, de seguridad para COVID, me costó 30.000 euros. Y también me pregunto, ¿tenían esas personas que hicieron el test de ancestralidad un consentimiento informado para saber que después me vendían a mí los datos y a todos los investigadores que los precisamos? También más preocupante, 23andMe quebró hace nada. ¿Qué pasa con todos esos datos que te pueden, si están asociados a una persona y que te pueden predecir riesgo de enfermedad? Hay que andarse con ojo cuando se hacen todas esas pruebas genómicas al consumidor, que me parecen peligrosas y creo que tiene que ser una cosa muy regulada. Gracias, doctor. Mire, yo quiero exponer el caso, ustedes hablan del cáncer de mama, del cáncer de próstata, y yo voy a hablarle de la enfermedad de Lyme,
enfermedad de Lyme, yo ni sabía de ella hace unos meses, pero mi hija lleva años y años encontrándose mal, con una cantidad diversa de manifestaciones que no entendíamos. Fue al hospital varias veces en distintas especialidades, no reconocían que tenía, y bueno, pues yo soy una paciente que tengo esclerosis múltiple. Se desarrolló cuando tenía 30 años y tuve mi hija después de la esclerosis. Y el caso es que mi hija se encontró muy mal, ella es médico, y como si se preocupó, claro, o sea, miró cosas y tal, decidió ir a Madrid, porque aquí con las analíticas que le hacían no salía nada. Se fue a Madrid a una clínica privada, pero que está especializada en ese tipo de analíticas, y fue donde se descubrió que tenía la enfermedad de Lyme. A raíz de eso, pues ella ya se puso un tratamiento más que nada para que tenía la inmunidad bajísima, un tratamiento para fortalecerle. Bueno, y el caso es que esta enfermedad, que bueno, ahora va a ir, de hecho esta semana nos vamos a Bruselas con un especialista a nivel europeo muy conocido, que no sé decir el nombre, pero que vaya a consulta para ya un tratamiento, digamos, más específico, porque aquí en la Seguridad Social ni reconocieron que tenía esa enfermedad, ni ningún especialista llegó a esa conclusión. Bueno, el caso es que viendo, mi hija, al tener esa enfermedad, dijo: mamá, es que seguramente tu esclerosis, bueno, viene dada porque mi madre murió hace muchos años de una enfermedad. Estuvo mucho tiempo en Santiago, en el hospital, que no llegaron a reconocer. Nunca se llegó a saber que tuvo mi madre. Y ahora, sabiendo lo que mi hija estudió, bueno, reconoce, no es tampoco, pues se sabe que, si se lo recuerdo yo, mi madre empezó con una depresión, después dejó de andar, y después me doy cuenta, por lo que creo que dice mi hija, que tuvo un autoinmune, que son unas llagas en las piernas, que bueno, que al final murió, pero fue una enfermedad horrible. La enfermedad de Lyme produce autoinmunes, entre ellas la esclerosis. Yo tengo esclerosis, mi hija tiene Lyme, y tiene además una enfermedad inmune cutánea que yo me espanta que sea la de mi madre, porque de momento no, pero esto, ¿cómo se estudia? ¿Se puede, ahí hay un genoma o hay no sé qué hay? ¿Hay unas secuencias ahí que dan lugar a eso? Bueno, no te voy a poder ayudar mucho, ¿No? me temo. Vale. Pero decirte que en todo lo que son, por ejemplo, muchas enfermedades autoinmunes, así, como en todas las enfermedades, hay un componente genético y un componente ambiental. Normalmente bastante desconocidos los dos. Lo que se puede hacer es investigar y aprender más de las cosas. De hecho, el tema es ver, ¿comparte, por ejemplo, enfermedad de Lyme y esclerosis algún componente genético común? No lo sabemos, pero se puede investigar. Y por eso es tan importante investigar en la causa de las enfermedades. Ya, ¿por qué se diagnosticó allí y no aquí o así? Pues esto ya no sé, pero bueno, que te digo que eso todo es vía investigación, y que todavía entendemos muy poquito la causa y la etiopatogenia de muchas enfermedades, que por eso es tan importante la investigación biomédica, que no solamente es investigación genómica, hay que trabajar en muchas áreas y potenciarla además de forma muy conjunta, porque hay muchas cosas que hay que abordarlas de forma muy complicada. No es nada fácil, y esto es por eso por lo que es tan importante investigar, para poder entender las cosas y tratarlas después mejor y dar respuesta a preguntas como la que me haces. O tema da inteligencia artificial que non trataches mudou moito o panorama dos vosos traballos, toda esta cuestión da inteligencia artificial agora mesmo? De momento pouco. De momento unha cousa que si nos mudou na práctica clínica é que a inteligencia artificial é moi boa en dúas cousas, que unha é procesado de linguaxe natural e outra é imaxe. Entonces nós, cando temos que analizar os cromosomas, que son os libros, isto é moi importante para
algunhas enfermedades xenéticas tipo que chamamos cromosomopatías, síndrome de Down, que tens que mirar en moitas delas, pero sobre todo para leucemias, linfomas e mielomas. Temos que mirar os cromosomas. Isto, antes tiñamos que mirar polo microscopio, xa non se mira polos microscopios, miran eles sós e buscan os cromosomas, pero agora a inteligencia artificial xa nos fai os cariotipos, ordena todos os cromosomas. Afórranos moitísimo tempo. Tamén para o diagnóstico da causa das enfermedades, dunha enfermedade xenética, necesitamos unha esperanza moi grande e que perdemos moito tempo mirando as historias clínicas e collendo os datos do paciente. Agora estamos ofertando unha oferta de oferta pública innovadora, unha cosa que oferta aos sergas, ás empresas de IA, para que nos fagan data mining da historia clínica, para que nos podan xerar esa información para forrar tamén nos tempo. Eu a IA, o único que lle pido é que non inventen nada, pero que traballen que sea para forrar tempo, para que os médicos lle poden dedicar aos pacientes. Se fan eso, para mí sería un triunfo da IA. O que precisamos é tempo. O que precisamos é que tamén que os médicos aprendan a tratar os pacientes, a falar con eles, a collerles a man. É o máis importante. Desespérame moito do currículum de medicina, tanta información, eu falei de cousas moi técnicas, moi tal. O máis importante sempre vai ser eso. Vai ser a verdadeira medicina, ese achegamento ao paciente, darlle a man, todo eso tan importante. E ademais, contribúe á saúde, porque metila moi ben. Esos cambios químicos que vos producía. Mirade, hai un experimento moi bonito, publicado en Nature Neuroscience, que se collen ratiños idénticos clonados, teñen o mesmo ADN. Se se dá de comer a un por calladas e a outro un pienso equilibrado, se entendedes ben que os que se dá de comer mal morren antes, teñen obesidade, teñen máis cancro. Pero é unha cousa máis increíble. As ratiñas clonadas, idénticos xenéticamente, que nais e fillas, que se separan as nais das fillas, e outras se deixan cas nais, nas primeiras 24 horas. As que se separan das nais morren antes, teñen máis obesidade, máis cancro, máis TDAH. E iso simplemente metilación. Eses cambios químicos que algo tan sutil como pode ser o afecto e o contacto xa producen. Por iso, cando un dos meus alumnos vexo que por fin hace como sempre fixo Queta, ou algún médico que hai por aquí amigo, ou como miña muller Monse lle dá cariño a eso, sempre digo eu que ben o está metilando. Sí, moi breve. Falou do autismo. Pode haber concurrencia entre o autismo e a superdotación intelectual? De autismo e a? Superdotación intelectual. Bueno, a ver, o trastorno espectro autista, as clasificacións dos trastornos psiquiátricos son complicadas. Fanse por convención, defines autismo como rapaces que teñen déficits na interacción, ou maiores, que teñen déficits na interacción social e pautas e comportamentos restringidos e repetitivos dunha maneira que lles dificulta a vida diaria. Hai autismos de altas capacidades, o que antiguamente chamábase Asperger, que agora non está na clasificación do DSM-5, pero que seguimos utilizando, porque simplemente para a tranquilidade das familias moitas veces, porque moitas veces veñen familias e me din meu fillo non ten un TEA, é un Asperger, xa se lle notaba. Pero é verdade, son autismos de altas capacidades que teñen ese problema, pero teñen moitas capacidades a veces importantísimas para unhas cousas. Isto é un porcentaxe dos TEAs, que hai que darlles a oportunidade. Por iso, alégrame tanto ver cando moitas veces rapaces con TEA, que antes non pasaba, se integran nas nosas escolas. Porque é bo para eles, pero para os rapaces que están con eles, 1000 veces millor. Que entendan a diversidade, que entendan que pode ser distinto. É xente que pode ter capacidades extraordinarias en áreas moi restringidas. Pero logo hai moitísimo TEA que teñen moitísimos problemas.
o 70% dos CEAs teñen problemas moi graves, moi graves. Tamén teñen que ter esa atención, ese cuidado, esa integración, pero costa moito traballo. E para os pais moitas veces é un problema cando pasan de etapa infantil a etapa que a ver que poden facer con eles, que hai que dar ese apoio social despois. Pero todos eles e todos nós, cada un de nós, teñemos potencialidades para ser utilizados para a sociedade. Esa, por suposto, teas de alto funcionamento. Mira, contoche unha anécdota. Eu teño un TEA no grupo, que é xefe de grupo, pero no Sanger Center, nos centros máis grandes do Reino Unido, está cheo deles. Eu, a última vez que fui a Cambridge, ali, iba con un amigo meu, e dime, sabes quen é ese que ven ali? De un nome, Guo Lim, un dos científicos máis importantes en computación do mundo. Pero saberás que curioso, como fai. Entón, íbamos chegando el deuse a volta e puxos a mirar contra a parede. Únicamente cando pasamos, veu así co rebollo da cousa que marchaba, volveu ao seu sitio. Tiña un TEA brutal, pero era un xenio. Ali estaba sendo utilizando, imagínate o beneficio que fixo ese home para a humanidade. Sempre lle preguntei unha vez a un premio Nobel alemán, por que o Reino Unido ten máis éxito que vos en premios Nobel? E dime el, porque ali cuidan o raro. É verdade, é verdade. Por iso pareceme tan importante para os nosos rapaces teñan TEA, teñan TDAH, teñan calquera cousa. Aproveitemos as súas potencialidades. Son tamén a nosa riqueza, a fonte de por que somos como somos. E temos que cuidalos moitísimo. E desde logo estes rapaces que non sean un rapaz por ser hiperactivo, por exemplo, con TDAH, ou ser inatento, ou ser que é ligado á imaginación, que sea un fracaso escolar e que teña logo problemas. Ten tantas capacidades. E por iso, importame tanto e loito moito, pero sin moita esperanza, pero contribuindo con un cambio de estado de opinión a un cambio radical e absoluto no noso sistema educativo, incluindo o universitario. Moi ben. Bueno, pois nada máis, acabouse o noso tempo por hoxe. Xa para rematar, en agradecemento a Ángel, o allá teñas espacio na túa vitrina para o noso agasallo.